todos teñen por diante. Pola mesma razón, sei tamén da relevancia e a responsabilidade que entraña a súa tarefa como representantes de Galicia e da nosa música no mundo. A música é o motivo que nos trae hoxe e que nos reúne hoxe aquí. Todos estamos de acordo en que a música é unha linguaxe universal, capaz de establecer conexións entre os seres humanos, incluso cando estes non teñen nada en común. A música é, en sí mesma, un universo amplo, polisémico e cargado de matices. Tal vez por iso resulta tan difícil de acoutar e definir, porque a música significa algo distinto para cada un de nós. Pero o que sí sabemos é, como dixo Miles Davis, se a música é boa, non importa que clase de música sexa. Debussy chamou unha aritmética dos sons, e Leibniz dixo dela que era unha matemática inconsciente dos números da alma, e Mendelssohn calificou unha dunha bendición de Deus. Alguén máis terrenal, Elvis Presley, definiu a música como algo que nos ten que facer mover por dentro e por fora. Mas, se me permiten, voume quedar hoxe cunha reflexión máis próxima e máis humilde. Falolles do comentario acerca da muiñeira que fixo Castelao en Sempre en Galiza. Para Castelao, a muiñeira está gobernada polo ritmo primitivo e orixinal de Galicia, que xorde directamente da terra e do noso corazón. Como se infire das palabras do inmortal Rianxeiro, a música con natural a Galicia e aos galegos. Cada expresión da nosa cultura e da nosa vida está regada de música, e cada festa que celebramos, a música ten sempre un papel principal. O povo galego ten unha inclinación e un talento musical innato que ten sido cultivado xeración tras xeración. Iso convértenos nunha auténtica potencia e nunha referencia no eudo da música. E claro está, esa privilexiada posición non sería posible de non ser polo esforzo dos nosos músicos e da industria que os fornece. As celebracións do Ano da Música queren ser un acto de agradecemento e de xustiza cos nosos músicos. O obxectivo principal é o recoñecemento unánime da importancia da música como sector estratégico dentro das industrias culturais e como eixe cardinal da nosa cultura. Consideramos que este ano constitúe unha oportunidade única para poñer en valor ese tesouro, ese patrimonio que todos os galegos, de todos os galegos que é a nosa música. Invitamos a Galicia enteira a que se una a nós e tome parte nestas celebracións. Para iso, a Consellería preparou unha programación exhaustiva que abranguerá todas as manifestacións musicais, tendo en conta a súa enorme complexidade e a súa enorme variedade. Este ano poderemos gozar dun calendario de eventos que nos transportarán dende a posta en escena da ópera dos Tres Reás, de Berth e Weill, ata os sons electrónicos experimentais de Sonar Galicia ou de Vigo Transforma, que nos levarán dende o virtuosismo da Staatskapelle de Berlín con Daniel Barenboim a batuta ata o controvertido talento de Pete Doherty. E, por suposto, nos actos do Ano da Música, a meirande protagonismo será para os músicos galegos, non só para aqueles artistas consagrados como os embaixadores que se acaba de anunciar, senón para a totalidade dos creadores, dos afeccionados, dos profesionais e dos membros da industria musical de Galicia. A nosa intención é que a repercusión do seu traballo, sen excepción, se multiplique durante o ano 2011. Para iso desenvolveránse iniciativas moi ambiciosas como o programa do ciclo nos concellos, no que investiremos 1 millón de euros para levar a cabo 100 concertos de artistas e de grupos galegos. Temos o propósito de impulsar os artistas da nosa terra e que a mellor música chegue a cada unha das comarcas da nosa xeografía. Neste ano renovaremos e reforzaremos a nosa aposta pola música de base e popular. Compre non esquecer que sobre esa base descansa o presente e o futuro das nosas expresións musicais. Esa base é a escola onde invariablemente dan os seus primeiros pasos os artistas que despois traspasan as fronteiras coa súa obra. Asimismo, tras o éxito multitudinario do Xacobeo, Galicia volverá a converterse nun grande escenario musical ao longo de todo o ano, grazas aos concertos, aos festivais e aos ciclos, a toda a nosa oferta que se renova e se amplía. É o caso, por exemplo, de Galicia ao Vivo, que aumenta a súa proposta e reúne a 22 festivais máis representativos da nosa terra. Outras iniciativas, como Sonar Galicia, Vigo Transforma, Vía Estele, Galicia Classics, Festival Sin Sal, Galicia Importa ou Espazos Sonoros, seguen a medrar e a consolidarse. Ademais, neste ano nacen iniciativas novas tan atraentes como é o Festival de Música Activa ou o Peque Classics, que completan a variada oferta musical da nosa comunidade. Consolídanse tamén os escenarios para escoitar a mellor música como a Cidade da Cultura de Galicia na que nos atopamos hoxe.
Este ano, no que celebramos a inauguración oficial dos primeiros edificios do complexo, a Cidade da Cultura reunirá as expresións musicais máis vanguardistas, que establecerán un fermoso diálogo cunha das obras arquitectónicas máis relevantes do século XXI. Eu aquí me gustaría engadir tamén, señalar, e me gusta repetilo unha outra vez, eu penso que a Cidade da Cultura non debe ser considerada como algo que resta, sino que tendes que considerar como algo que suma. A Cidade da Cultura e de todos vós está, por suposto, a vosa disposición. O 2011 será, ademais, o ano no que se creen os primeiros premios da música de Galicia, nos que se personalizará o recoñecemento aos máis brillantes profesionais deste sector. Estes premios serán unha nova canle de promoción e de proxección da produción musical galega. En definitiva, e como poden ver, o programa que preparou a Consellería de Cultura e de Turismo para celebrar este ano da música é o máis completo posible. Serán, en total, máis de 1.000 actos e 6 millóns de euros de investimento. Estas cifras amosan con claridade o apoio da Xunta de Galicia lle brinda a industria musical como sector estratégico nos momentos que son moi difíciles para todos. E me gustaría rematar esta intervención agradecendo o esforzo de todos aqueles, de todos vós, que enchedes Galicia de música día tras día e que contribúen cos seus sons a embelecer a nosa cultura e a embelecer a nosa terra. Creo que falo en nome de todos os galegos cando vos digo grazas. Grazas polo vosso traballo. Grazas por compartir con nós o vosso talento. O ano da música 2011 está dedicado a todos vós. O ano da música 2011 é a forma que temos de expresar a nosa gratitude. Moitas grazas. Begoña Riobó ao violín, Xosé Liz ao buzuki, Fernando Barroso á guitarra. Forman parte do grupo musical Riobó. Interpretan agora Xota do Marreco. Thank you.
Moitas grazas, Riobó, e moitas grazas a todos pola súa participación nesta presentación do Ano da Música de Galicia. Comprácenos convidalos a que nos sigan acompañando un rato máis neste escenario privilexiado que é a Cidade da Cultura de Galicia.